O Concello de Cambados continúa co seu proxecto de renovación dos lavadoiros municipais. Esta semana as obras comezaron no lavadoiro de Santo Tomé, un dos máis antigos da vila e dos que máis se utilizan na actualidade. Co paso do tempo a verdade é que foi bastante estropeado, con adicións que non entonaban para nada nin coa estética do entorno, nin coa do propio lavadoiro e a fonte, con cemento, con hormigón, e o que estamos facendo pois é unha restauración prácticamente completa, donde se lle trata de devolver o seu estado orixinal, o máis parecido posible ao seu estado orixinal. A actuación consistirá en arranxar as deficiencias da pía e en retirar o cemento e outros materiais que se empregaron na última reforma, devolvendo así a seu estado orixinal deixando a pedra á vista. Eliminar ese cemento que se volva a ver a pedra orixinal tanto na parte de atrás da fonte como aquí nos pasillos do lavadoiro e como na propia planta do lavadoiro. O que buscamos é que siga mantendo ese uso, porque deste un dos poucos lavadoiros de Cambados que ainda ven a xente a lavar roupa, pero que sexa tamén que se manteña como era antiguamente, como este lavadoiro é un lavadoiro que ten máis de 100 anos e que se manteña a súa característica anterior de como era tradicionalmente estes lavadoiros de pedra. O proxecto ten un custo de 20.000 euros financiado con fondos propios. A intervención tamén inclúe a mellora do tellado e das canalizacións, evitando problemas como a aparición de animais na zona. Sí, estábamos mirando porque existe a canalización de desagüe, estaba aberta e era unha vía de entrada, ao mellor, pues, de alimañas que poden vir da zona da costa e entrar ata aquí, entón o que vamos a optar é por cubrilo cunha rexilla para que non poidan salir vir retorno de alimañas para o lavadoiro. A previsión é que as obras se rematen en menos dun mes. Tras finalizar a renovación deste lavadoiro, o seguinte será o da Balsiña en Ouviña.